Bueno, hoxe estamos aquí celebrando dentro do Partido Popular de Galicia o 25 de xullo, o Día de Galicia, o día no que todos os galegos e galegas sentimos un orgullo da nosa identidade, de vivir aquí, de promocionar a nosa terra nun lugar como as Fervenzas da Tosa, que creo que é un magnífico reflexo de, pois, do que é a nosa terra, natureza, respeto polo medio ambiente, amor por aquilo que nos identifica, sobre todo identidade, sentirnos galegos, especialmente nun día como hoxe. As Fervenzas da Tosa que ademais están en Silleda. Este ano ese nome ten unha especial significación. Silleda, esa primeira sílaba, sí, a Galicia do sí, a Galicia de abrir os brazos e decirle a todo o mundo que nos queira visitar que aquí estamos, a todo o mundo que queira invertir na nosa terra, apostar pola estabilidade que temos aquí, polo ambiente favorable a seguir creando riqueza, pois aquí estamos, e decimos sí. Sí a todos aqueles que queran unirse a nós para seguir traballando. Sí a todos aqueles que pensan que ninguén debe ser máis que ninguén, pero tampouco menos. E sí os que pensan que a unidade de todas as comunidades autónomas neste momento é fundamental para que ninguén teña ningún tipo de privilexio. E por eso, con ese orgullo, con esa forza, con esa identidade que hoxe remarcamos máis que nunca, e decimos os que pensan na Galicia do non, os que creen que hai que opoñerse a calquera cousa por sistema, os que nin elles parece ben, os que creen que vale a pena por cuestións políticas perder oportunidades, os que din que non a que Galicia se defenda cando é necesario, cando outros están intentando tirar ventaxa a costa dos demais tamén de Galicia, a todos eses decirles que a nosa terra é diferente e que miramos cara adiante e que neste ano 25, a apenas un ano e medio de que comece ese ano máxico, ano 27, que vai ser o ano sacobeo desa Galicia calidade que se abre o mundo en momento de traballar máis fortes de todas esas boas cifras económicas que estamos tendo, todas esas cifras que nos moven optimismo se seguimos traballando, esa Galicia que exporta, esa Galicia que non se rinde, esa Galicia que ten unha sanidade que ten que ser cada día mellor, unha educación gratuita dende que se empeza ata que se acaba, dos servizos públicos de calidade, dunha xestión económica con sentidiño, esa a Galicia que queremos, a Galicia que o Partido Popular de Galicia defende e quere que siga medrando cada día máis. Oxe, aquí en Silleda, a Galicia do sí é a Galicia que ten que abrirse cara ao futuro todo o que ten por diante.